Boas tardes a todas e a todos e moitas grazas por acompañarnos hoxe neste faladoiro sobre linguaxes transmedia na creación contemporánea. É un prazer para min como xerente da Cidade da Cultura pois poder presentar este último faladoiro xusto na semana na que clausuramos a experiencia de Carne e Arena, unha experiencia de realidade virtual que tivemos a sorte desde este verán de poder disfrutar aquí na Cidade da Cultura en Santiago de Compostela e foi a única cidade en España, polo menos de momento, que podeu acoller pois esta experiencia do escolarizado director Alejandro González Iñárritu. Realmente creo que podemos logo falar pois longo e tendido e despois, sobre todo, de oír aos nosos convidados doxe sobre esta experiencia e sobre esa mezcla de linguaxes. Despois de ter a experiencia de Carne e Arena, podemos ver como a experiencia ou como a parte cinematográfica se mezcla con deseño, se mezcla coa parte de videoxogos, e temos a parte tecnolóxica que de alguna forma dá forma a todo ese contido. Pois precisamente partindo do vencello de Carne e Arena con outras experiencias artísticas, queremos abrir hoxe unha reflexión sobre as posibilidades da tecnoloxía e da revolución digital ao servicio dun discurso crítico, sobre a capacidade dos formatos híbridos para abrir espazos creativos propios. E como vos decía, pois nos acompañan hoxe para falar Anxo Abuín, que foi profesor da Universidade de Colorado en Borgoña e da Universidade de Vigo, actualmente profesor da literatura comparada na Universidade de Santiago de Compostela. Os seus campos de investigación son a teoría da intermedialidade, relacións entre o teatro, o cinema e as novas tecnoloxías e os estudios culturais. Participou en diversos proxectos de investigación, como a historia comparada das literaturas en la península ibérica e foi premio Valle Inclán de investigación. E tamén nos acompaña Xosé Nogueira, doutor en Historia da Arte, Historia do Cinema e profesor titular do Departamento de Historia da Arte da Universidade de Santiago de Compostela dentro do Seminario de Historia do Cinema e outras artes audiovisuais. Membro, entre outros, do Centro de Estudios Fílmicos da Universidade de Santiago e do proxecto Performa, no que traballa sobre a performatividade no relato audiovisual, as mutacións e hibridacións na arte e a disolución das fronteiras na cultura audiovisual contemporánea nos seus diferentes soportes. Moitísimas grazas a vos dous por acompañarnos hoxe aquí, por permitirnos abrir este momento de debate e moitas grazas tamén a todo o público que nos acompaña por acompañarnos, que saibades que despois das intervencións dos nosos invitados teredes tamén a oportunidade de vos intervir e facer as vosas preguntas. E sen máis, comenzamos. Moitísimas grazas. Grazas. Bueno, a ver se nos saben o... Vale, bueno, grazas a todos e todas por estar aquí. A maioría xa nos coñecemos moi ben. Parto da base de que case todos e todas coñecedes a experiencia de Carne e Arena, de maneira que eu vou limitarme, bueno, vámonos limitar realmente a poñer un pouco en contexto esta experiencia na que conflúen, bueno, o tema das migracións, a figura dun cineasta moi salientable como González Iñárritu, o tema da realidade inmersiva e o asunto do corpo, das súas performatividades. Xa vos digo, simplemente contextualizar un pouco o asunto, facer unha moi breve reflexión, por lo menos pola miña banda, sobre o que é Carne e Arena en sí, e deixar, sobre todo, planteadas ou propostas cuestións que podemos discutir e falar despois desta presentación, que se supón que é o que temos o obxectivo destes faladoiros. Entón, contexto, evidentemente, Alejandro González Iñárritu é mexicano e o tema da migración a través da fronteira entre México e Estados Unidos constitúe un motivo moi importante na produción literaria, ensaística, cinematográfica, artística, audiovisual do seu país, obviamente. E, como decía él, esas historias me perseguían. Entón, simplemente vos contextualizo un pouco, por exemplo, a nivel literario, como esas dúas literaturas que existían a un lado ou outro da fronteira, a literatura chicana e a literatura fronteiriza,
veñe de confluir, sobre todo nos últimos anos, eso estudou a profesora Fatema Mohamed El Salmi del Cairo, entre outros, no que xa se está a chamar unha literatura da migración, non? É dicir, e hai, bueno, unha insente produción neste sentido, xa vos digo, resumindo moito e sen entrar nas características da literatura chicana, que realmente é dos escritores mexicanos que viven nos Estados Unidos, ou da literatura de fronteiras, a border literature, a un lado e a outro da mesma, non? A partir de aí, pois novelas, crónicas, ensaios, hai moitísimos estudos, eu seleccionei para traer aquí un recente, a título de exemplo, de Santiago Vargas, que publicou en W Magazine, no que se abordan toda unha serie de obras, sobre todo isto tuvo un estúpido moi grande a raíz da presidencia de Trump, por suposto, e todo o que influiu no endurecemento e na radicalización das políticas antimigratorias, non? Cara aos Estados Unidos. No cinema, o tema da, bueno, a problemática dos mojados, os relatos dos cruces do Río Grande, non? A través do Río Grande entre México e Estados Unidos, a criminalización dos inmigrantes, a persecución das patrullas fronteirizas, a explotación dos temporeiros, o delictivo tráfico de persoas, en fin, o racismo, por suposto. Todas estas cuestións estiveron presentes moi pronto na produción cinematográfica de ambos lados da fronteira, desde clásicos do cine mexicano como Espaldas mojadas, que fixadevos, xa estamos nos anos 50 ainda, ata no que xa se planteaba moi claramente toda esta cuestión, ata o cinema estadounidense máis independente, máis alternativo, máis inquedo, tamén ten abordado ao longo das décadas esta cuestión. Traivos un par de exemplos para centrar esta cuestión. Alambrista, de Robert Young, con imaxes, bueno, hai unha serie de imaxes que nos van retrotraer as que vimos na instalación. La frontera, de Border, de Tony Richardson, porque é unha peli interesante esta, no sentido que era a primeira que se planteaba non tanto desde o lado do migrante como desde o lado do policía da patrulla fronteiriza e dos problemas de conciencia que lle comportaba toda a súa actuación. E isto nos enlaza cun das testemunhas, se lembrades que está o remate da instalación, no que tamén eu creo que Iñárritu con moi bon criterio incorpora esa voz do patrulleiro. O díptico moi coñecido de Gregory Nava, constituído por El Norte, e logo Mi Familia, que atravesa varias xeracións. Mi Familia empeza cruzando o Río Grande e logo os seus devanceiros. Mesmo no cine español temos algunha experiencia singular como a de Río Abajo, que en Estados Unidos nos países de fala inglesa comercializouse como On the Line, no que José Luis Borao abordaba claramente esta cuestión, ademais dun xeito moi complexo, porque alternaba a ollada do migrante, pero tamén a ollada, como vedes, do patrulleiro. Filmes máis recentes, vou saltando, como vedes, de década en década, para que veades que é unha constante desde 60 anos, como No Turning Back, Sin Retorno. Aquí, Migración Guatemalteca, isto é unha cousa que comentábamos antes, como México realmente, migración mexicana aparte, sobre todo nas últimas décadas, é un territorio de paso para moitos migrantes que veñen de outros países de Centroamérica, Guatemala, Honduras, Salvador, etcétera, etcétera. Este caso era un migrante guatemalteco, por exemplo. Filmes como Los tres entierros de Melquiades Estrada, o primeiro guión, por certo, do guionista habitual de Iñárritu, Arriaga, logo da separación de ambos. Máis recentemente, Desierto, de Jonás Cuarón. Xa vos digo, todo o tema da fronteira está a dar lugar, e concretamente no cinematográfico, xa se chaman os estudios sobre a fronteira, a toda unha chea de produción ensaística, investigadora, e mesmo, como vedes, libros monográficos, como este recente Cine e Frontera, que está moi ben. Por suposto, o libro aborda, xa non vou falar das fronteiras e das migracións, porque hubo un faladoiro a semana pasada que abordaba todo isto. Por suposto, o cine non só ten reparado na fronteira entre México e Estados Unidos, sino en todas as outras fronteiras, para empezar entre a de África e Europa.
series de televisión nos últimos anos, tamén aproveitando este novo formato tan en boga da docuserie, tamén están a abordar de cheo esta cuestión. A máis nomeada, quizás esa Immigration Nation, aquí Nación de Inmigración, de Netflix, unha serie que Donald Trump en persoa tentou impedir a súa difusión nos Estados Unidos, porque aquí non falamos de ficción, falamos de docuserie, cousa que non conseguiu, por suposto, pero que, bueno, que estivo aí, e vede, vos trouxen unha imaxe no que nun noticiero da BBC se aborda, esta imaxe corresponde a ese noticiero no que están a dar as novas de como Trump está a intentar parar a difusión da serie, ou, a nivel ficcional, series como Coyote, que tamén teñen o seu interese, bueno, unha miniserie, porque sí está tamén planteada desde o lado do patrulleiro fronterizo. Os fondos fotográficos que existen sobre esta temática son insentes, casi podíamos falar dun xénero propio. Arquivos como o de Getty teñen ficheiros e ficheiros específicos sobre esta cuestión, desde a construción do muro ata diversas imaxes sobre as patrullas, os cruzamentos do río, etcétera, que nos levarían tamén un pouco a instalación que vemos de coñecer, sobre todo imaxes como estas, de fotógrafos como John Moore, porque, aparte das asencias, hai fotógrafos como, bueno, e a isto volvo agora, Reuters, Getty, hai fotógrafos como John Moore ou Adam Ferguson que están a facer series, como esta Migrantes, de Adam Ferguson, que foi premiada a nivel internacional, que nos enlaza moito con aqueles fotógrafos como Walker Evans ou Dorothea Lange, a xente que documentou a Gran Depresión para a Farm Security Administration de Roosevelt. Bueno, pois, na actualidade hai toda unha serie de fotógrafos que están a desenvolver un traballo paralelo sobre o tema da emigración pola fronteira estadounidense. Performance, o mesmo, é dicir, hai moitísimos exemplos, trouxemos un par deles, sen máis, este Cuerpos al Vacío, que se fixo, como tedes aí, por parte dos artistas colombianos pola ponte Ben Franklin, sobre o río Delaware, entre Pensilvania e Nova Jersey. Este traballa a partir dun feito moi era Trump, dos máis de 16.000 nenos que en 2018 estaban detidos, porque os seus padres cruzan as fronteiras. Non sei se lembrades eses luctuosos acontecementos que nos levan ás gallolas. Estos son fotos da propia patrulla fronteiriza, o sea que tampouco se cortan moito en documentar iso. Bueno, pois eles a partir diso fixeron unha performance na que os globos representaban os nenos, cada globo levaba unha pedra, bueno, iban sementando todo ese percorrido, lembrando a eses nenos. Hai outros colectivos que vos quería, das que non traio máis, como por exemplo, hai colectivos como Secos e Mojados, un colectivo de performance e instalacións radicado en San Francisco, que traballa especificamente sobre estas temáticas, pero mesmo tamén hai performances turísticas sobre isto que entraría dentro da categoría do que se chama turismo negro, como que visita os campos de exterminio, etc. Este en concreto que localicé, que se chama Caminata Nocturna, pois ofrécese na localidade del Alberto, por parte dunha das comunidades indígenas dali, os Ñañú, e, bueno, vedes na esquerda, creo, o percorrido que se fai. É unha performance na que os da comunidade, máis xente do pobo e unha serie de artistas interpretan os coyotes, os polleros, os propios policías das patrullas, e os que se apuntan, os que nos apuntamos, interpretamos os inmigrantes. E entón realizan, como vedes, salen del Alberto e fan todo ese paso hasta o Gran Cañón de Cabanas. E a cousa vai en serio, quero dicir que ás veces hai accidentes e hai movidas malas, porque turismo negro se trata de que non se ir ali e pasear, sino que as pasas como as ten que pasar un inmigrante. Entón, xa chegamos a esos niveis un pouco, pero vede todo o mundo como se nos contextualiza. De maneira que, bueno, vede, poderíamos traer moitísimos máis exemplos, e entón, claro, quero dicir que a Carne e Arena non surde da nada, sino que ven dun contexto cultural e artístico moi concreto. Canto a instalación en sí, por ser breve, porque logo falamos dela, dicir que, evidentemente, non é a primeira, hai precedentes no que atingue ao uso da realidade virtual, no propio cinema, vinculado ao cinema, aparte de outros moitos
sobre todo nos últimos anos, e creo que Anso vai abordar todos eses exemplos. Pero en relación especificamente co cinema, xa hai un precedente na película Wild, que aquí se titulou O alma salvaje, de Jean-Marc Vallée, que está protagonizada por Reese Witherspoon e que está baseada nas memorias de Cheryl Strayed, que é unha persoa, unha muller nova que ten unha serie de desgracias persoais, a perda dun fillo, toda unha serie de cousas, e se decide facer unha gran ruta que existe nos Estados Unidos, que ríete tío do Camiño de Santiago, entre o sur e o norte, pasando polas rocosas, unha experiencia moi extrema. Ela escribe unhas memorias e a película adapta esas memorias. O que me interesa agora comentarvos, e aquí, vedes un pouco a filmación do asunto, é que a esa película asociouse o que se chamou With the Experience, que é unha pequena peza de realidade inmersiva, creada por Félix Rafael e Paul Layonés, que son unha xente que traballa neste eido. De feito, Félix and Paul Studios é a súa empresa. Esta é unha peciña de 3 minutos na que, como vedes, nos poñemos un casco de RV, igual que, concretamente este que comercializa Samsung, igual que nos pusemos arriba aquí, e, nun momento dado, teñamos unha conexión aí que non sei se entra, é unha imaxe fixa desa experiencia, que complementaba a película. Sentámonos con ela a un nivel... Isto é unha imaxe conselada, non sei imaginades como vai o asunto. Quer dicir que hai experiencias previas de pezas semellantes, non ao mellor tecnolóxicamente, porque claro, a peza que vimos Carne e Arena son 4 anos de desenvolvemento, moitos cartos, pero deste tipo. A diferencia que, claro, estas eran pezas complementarias, por así dicir, a filmes, mentres que esta é unha peza especificamente creada, unha peza independente. Podo avanzar? Sí. Vale. Un par de comentarios sobre a peza, para darlle paso a Anso. Evidentemente, Iñárritu, como xa sabemos todos, deseñou a peza como unha experiencia en 3 actos. E cito, o primeiro acto será un acto físico, e cando nos introducimos nesa hielera que reproduce a escala o que son as celdas das que se deteñen os migrantes, ás veces están aí 2 ou 3 semanas, e quere que sintamos físicamente, porque además se lles chaman así, hieleras. Xa sabemos todos por qué, logo de estar un rato ali. E logo está este asunto do calzado, que noutro acto artístico foron recollendo, como se explica ali. Unha peza que sentimos físicamente, que nos fai descalzar, que se empezamos a sentir o frío, que estamos todos de acordo en que dá moi mal rollo. E logo hai unha segunda fase, que é a fase virtual, a de inmersión, no deserto de Sonora, onde pasamos por a experiencia, e unha terceira fase que Iñárritu define como intelectual, que é a das historias dos migrantes en vídeo, que está na terceira sala. El decía o seguinte: la virtualidad no es suficiente, por eso apelo a la realidad. O sea, que empezamos na realidade, vede que se empezamos na realidade nese muro, ese trozo de muro, que está ao comezo, antes de entrar, entramos na realidade, pasamos a inmersión virtual, pero volvemos tamén á realidade e lle damos un contexto que acabamos de ver. Teño estas imaxes aquí porque Anso e máis eu visitamos por vez primeira esta instalación grazas a amable convite de María Pereira o día da inauguración, o día 1, e aqueles días tiñamos moi en mente todos, ou por lo menos nós, as imaxes que recordaredes dese remolque no que morreron asfixiados se encontraron 53 persoas mortas, asfixiadas en San Antonio, Texas, e eran imaxes que poboaban os medios. A min impresionoume moito, comentamos Anso eu aquel día, que como algúns das testemunhas que vemos na terceira sala falan de como eran apiladas elas e eles como troncos de madeira, exactamente isto que acabamos de ver, o cal ese proceso intelectual de Iñárritu se nos volveu doblemente real
precisamente porque coincidiu con aqueles días. Fixemos que estas imaxes nos remiten á primeira estancia tamén, non? Da hielera, eso que queda, non? Esas roupas, esas prendas, ese calzado, etc. Entón, nese sentido está así planteada, é unha obra, claro, e aquí falamos disso, transmedia, mixmedia, como queirades chamar, na que, bueno, desde a instalación escultórica a partir do muro, pasando polas técnicas de construcción de imaxes digitais, a fotografía en 360 graus, etc. Bueno, todo eso se incorpora. Parte, a mí me interesa moito, dun posicionamento que mesmo aspira, é un posicionamento político, obviamente, pero aspira un pouco a ir máis ao lado político. E cito-vos unhas declaracións do Diario de Tijuana, para ir rematando, do propio Iñárritu. Dice, la obra ha sido creada en realidad virtual para tener un gran impacto en una sociedad cada vez menos sensible a imágenes sobre dramas como el de los inmigrantes. ¿No? Esa anestesia da mirada que os que me coñecen xa sabemos da que falamos moitas veces. ¿No? La realidad ya no es suficiente para nosotros. La cantidad de información sobre esas personas ya no nos genera ningún interés. Hubiera podido filmar un corto de 10 minutos y nadie hubiera venido, lo hubieran visto 10 personas. Aquí estoy yo, en una pieza mía, una instalación, que es una forma de expresión personal de una situación mundial y la herramienta tecnológica me da la posibilidad de entrar incluso en el subconsciente de los personajes. Bueno, esto de la situación mundial, lembrame unha cousa. Cando en Cannes se presentou, e agora vou con iso, porque aquí temos un paradoxo, non? Que xa temos comentado entre algúns de nós, esta peza, había unha pequena diferencia, onde agora vedes, sabedes, como esa mesa con balseiros, que tal, en Cannes o que había era unha serie de flashbacks, que pertencían, en plan perdidos, sabes, en plan multitrama, ao pasado de moitos deses migrantes que están logo na peza. Pero, como máis adiante, xusto tempo despois, empezaron esas escenas de Ceuta, de Melilla, das vallas do Mediterráneo, sobre todo ali cadrou estar en Salónica, cando pasou unha das movidas, ele e Luzbeck pensaron en sustituir eses flashbacks por esa peza que vemos agora, que resulta tan, bueno, desacougante mesmo dentro da instalación. Entón, bueno, aí hai unha pequena diferencia, vale? Entón, bueno, este é un tema moi interesante, non? E logo, bueno, nos leva a outra cousa, que é a reflexión sobre a viabilidade dun humanismo tecnolóxico no que as posibilidades de simulación da realidade propiciadas pola evolución digital, tan presentes en campos como videoxogo, etc., se poden poñer ao servizo dun discurso crítico e que se confronte con eso que José María Lasalle chamaba recentemente a biopolítica do metaverso, ese metaverso que está controlado polas grandes corporacións. Entón, aí temos unha cuestión, porque o asunto do metaverso vai ser central nos próximos anos, e está a ser xa. E traio-vos como anécdota este episodio que vin esta semana, o primeiro episodio da derradeira temporada de The Good Fight, no que se abordan as novas implicacións do metaverso. Este episodio, moi brevemente, non quero facer espoliar moito, non, pero vai dunha rapaza que, bueno, o seu avatar no metaverso foi, como vedes, acosado e abusado por unha serie de outros avatares masculinos. Denuncia eso como un abuso sexual. As protagonistas que tedes á esquerda, cando están vendo esa imaxe, a súa primeira reacción é, bueno, pero isto que? Isto non sucedeu, isto non aconteceu, non hai caso. O abogado, bueno, a rapaza, como vedes, bueno, este outro tema dos King, sabedes que sempre son moi maliciosos, non? O avatar dela, como vedes, ten moi pouco que ver con ela en realidade, pero o seu abogado di que convence o xuiz, porque o xuiz que xulga o caso en principio vai desestimar, porque di, efectivamente, isto non pasou na realidade, que se poña o casco de realidade virtual e, sobre todo, o traxe, co que no metaverso podes sentir sensacións como tacto, movimento tal, e cando o xuiz, que vedes que é un avatar moi cachondo tamén,
se pon iso e é atacado, el sente esa sensación de ser sobado e cambia radicalmente a súa sentenza e asume o caso. Fixadvos, non? É un pouco exagerado o asunto, pero non tanto. Decir, hai xente, xa comentamos antes, que xa está a comprar propiedades e está a reunirse no metaverso. De maneira que, cuidado con esta cuestión. En cualquier caso, estamos fronte a un paradoxo e termino. Esta é unha obra dun sobranceiro cineasta, moi experimental xa dentro do que é o mainstream, porque, bueno, xogou sempre, sobre todo na súa triloxía da morte, non? Amores Perros, 21 gramos, Babel, coa multitrama, con todo este tipo de cosas. Logo pasou a experimentar co plano secuencia, inda que fose un falso plano secuencia en Bergman, etc. Bueno, un sobranceiro cineasta moi dado á experimentación, ás procuras, que presenta Cannes, o festival máis importante do mundo, selecciona esta peza en 2017 na súa edición para ser exhibida, e ao mesmo tempo, ese mesmo ano, gana un Óscar, bueno, se lle concede un Óscar especial polas súas posibilidades, as posibilidades que presenta. É curioso, porque estamos en Cannes, nos Óscars, sin un cineasta, e isto non é cine. Para nada. Nin ten nada que ver co cine. É unha outra cousa. O propio Iñárritu dixo, claro. Isto non é cine, isto é unha outra cousa. Entón, o cinema, sabémoslo todo, non? É encadramento, é longitude de lentes, é edición e montaxe, é un posicionamento das imaxes que construen o espazo e o tempo, é un mega narrador que dirixe a nosa ollada, claro, un clímax. Aquí desaparecen todas esas marcas enunciativas. De feito, como Iñárritu, porque este é un reto deste tipo de instalacións, como narramos? Porque aquí o espectador é personaxe, nós somos personaxes. Bueno, unha forma que Iñárritu desenvolve aquí, non sei que vos parecerá, é levarnos a ese clímax final na que un ítem, un policía, nos encañona e nos interpela. Que é unha forma de intentar pechar ese relato. Logo falaremos de todas estas cousas, porque este relato cambia a cada nova visita que fagamos, o comentábamos, os que xa fomos máis dunha vez, vivimos a experiencia dunha outra maneira. En fin, unha experiencia que é unha experiencia corporal, porque sentimos frío, sentimos o vento, sentimos as luces, os sonidos, sentimos a area do deserto baixo os nosos pés, estamos mergullados de entre imaxes fantasmáticas, porque realmente intentamos tocalas e se nos escapan, en fin, toda unha serie de cuestións das que logo podemos falar. E logo tamén podemos falar dunha cousa que tamén agromaba nas nosas conversas privadas, ten agromado, que diferente experiencia poden ter unha persoa da xeración da Anso ou miña con un rapaz de 16 anos. Porque o mellor, o que unha experiencia que nos deixa moi impresionados a un certo tipo de xeracións, porque ademais estamos o mellor máis comprometidos políticamente, ou coñecemos máis o tema, ou nos chega de outra maneira, o mellor para un rapaz de 16 anos, acostumado o mellor a xogar xa con videoxogos de realidade virtual, este é un videoxogo alucinante. E ten unha experiencia máis lúdica. Bueno, en fin, cousas que temos e que vos deixo planteadas para despois. Anso, cando queiras. Vale, pues, grazas, Xosé, grazas a María, Ana e a Organización da Cidade da Cultura por darnos ocasión de ter esta conversa, como tantas veces tivemos noutros contextos, para falar neste caso da instalación ou exercicio de realidade virtual que é Carne e Arena de González Iñárritu. Estou esperando a que grazas tamén, Xosé, por non contarnos o argumento do primeiro capítulo de Good Fight. Xa saiu a superstición do spoiler. Aos que non o vimos, pero sí que é interesante porque eu tamén vou derivar cara argumentos parecidos, e como vedes aquí, como ides ver na miña presentación, hai unha certa inversión de papéis, porque ti comezaches falando de literatura e acabaches falando de
de cinema, de carne e arena, eu comezarei falando de cinema e acabarei falando algo un pouco de literatura. Non? Botei en falta unhas cousas na túa introdución, que aproveito para... Era por non deixarte sen tempo. Isto bo que ten ser o segundo, Claro. como Valeria Luiselli, que está agora moi de moda. Non? Digo isto porque é da mesma xeración de González Iñárritu e dialoga moi ben toda a produción de Valeria Luiselli sobre estas cuestións. Ou tamén me extraña que en televisión non puseras estes, non sei se vedes os domingos pola tarde, estas series que hai de fronteiras México-Estados Unidos, na que se narra a partir do punto de vista dos dicen que policías. traía un par de Bueno, exemplos. pero esta é moi interesante. Pero vamos. E tamén teño que agradecerlle, porque pensei que podría ser unha deriva, algo asomou ao final do teu discurso, non? Que non haxa unha discusión real sobre se isto é cinema ou non, ou se este tipo de produtos significan a morte do cinema, non? Hai un montón de bibliografía que defende esa idea de forma máis ou menos irónica, desde Cassetti ata Godrol, non? Unha bibliografía inmensa que estaba na orixe dunha das oleadas. A idea de realidade virtual tivo moitas oleadas que poden remontar mesmo ás vanguardas, non? A idea de inmersión no cinema, mesmo no cinema das orixes. E todo o cinema performativo. Claro. Bueno, pero era xa por non derivar hasta ali. Non? Bueno, pois, evidentemente, eu creo que isto non é cinema, non é unha evolución do cinema en dúas dimensións. Esta realidade virtual é outra cousa, como moi ben acaba de explicar Xosé, como o propio González Iñárritu recoñece en moitas das súas declaracións. Non? Está un produto que mestura linguaxes moi distintas, unha bella aspiración da arte, non? Esa obra de arte total. Esta discusión sobre a fin do cinema dominaba a finais dos anos 90, do século pasado. Non? O que me sorprendeu agora, mirando cousas para Carne e Arena, é que, como vou intentar expoñer cara ao final da presentación, o que domina nesta última oleada, precisamente a que pode representar Carne e Arena, non? Do 2017, a cuestión que se asocia á realidade virtual ten máis que ver co ético que coa propia linguaxe cinematográfica, non? É dicir, cales son os aspectos éticos que se plantexan neste tipo de creacións. Aí tendes un artigo de Balbi Cantone sobre Carne e Arena, onde se lle dá nome ao que pode ser ese produto, non? De instalación experimental ou audiovisual ata cinema interactivo, cinema expandido, que é un termo que ti tamén empregaches nalgúna publicación, realidade mixta, que ti tamén empregaches. Todos eses son termos que adoitan aplicarse a este tipo de obras de arte, non? Que me remiten, que nunca traballei, tamén teño que dicilo, de forma moi específica neste campo, son a relación que ten co ámbito teatral. Todo isto remíteme a bellas discusións que eu empecé a coñecer, insisto, a finais dos anos 90, a partir de algúns libros que me permito traer aquí. O primeiro é este, Computers as Theatre, de Brenda Laurel, que se publicou no ano 93, e que fala de realidade virtual, e que se reeditou moi revisada no ano 2013. É que é un libro que a mí me tiña que interesar, porque para falar da realidade virtual emprega Aristóteles. É dicir, todo este libro é unha revisión da poética de Aristóteles, dos fundamentos da poética de Aristóteles, aplicada a esta nova vía, iso sí con un emprego dunha terminoloxía moi novidosa. La fala de interactores, fala de espectactores, todo isto seguramente xa coñecedes, pero a altura de 1993 era extraordinariamente raro atopar todo isto que nós enseguida vimos aplicable, por exemplo, ao ámbito da performance, que ti mencionaches
Tamén aí se podería ter traído o nome de Guillermo Gómez Peña, que ti coñeces moi ben, Sí. que, bueno, toda a identidade chicana ten que ver precisamente coa fronteira e o traballo de Gómez Peña sobre os espaldas molladas é moi representativo tamén de todo isto. Na última versión xa de 2013, entre 1993 e 2013, pasan cousas importantes nos estudos da cultura visual ou audiovisual. Fundamentalmente o que pasa é a creación dos estudos transmedia a partir da irrupción dunha figura importantísima que é Henry Jenkins. Entón, esa reflexión sobre a transmedialidade vai na recoller Brenda Laurel na segunda edición do libro ao falar da transmedialidade, planteándose precisamente estas preguntas. Como aos artistas na actualidade lles gusta traballar en diversos medios e contar historias que se complementan a partir de distintas plataformas. Aí non vou ni siquiera traducir, porque todos somos moi conscientes deste xogo que ten que ver coa idea de cultura participativa e de cultura dos fans. Os fans son realmente importantes na implantación de todo isto. Aí tendes a definición original no 2006 de Henry Jenkins, que é super citada, que se marca dentro dunha eclosión efectivamente de franquicias transmediais que se inician no que se refire ao ámbito dos fans con Star Trek, seguramente, despois coa Guerra das Galaxias e con todo o que moi ben coñecedes. Nese sentido, Carne e Arena tamén plantexo se se pode, pregunto, se se podería interpretar como unha obra de arte transmedial, no sentido que ti indicabas precisamente de que hai diferentes medios que se poñen en xogo, neses tres actos que ti mencionabas. Hai dende unha especie de instalación ata un produto máis audiovisual, máis intenso dentro do punto de vista da exploración da realidade virtual, e despois hai todo un xogo co puramente documental, seguramente manipulado, pero co puramente documental. Jenkins decía que tamén o exemplo máximo desta transmedialidade é Matrix, e toda o desenvolvemento de distintas plataformas, evidentemente están os filmes, pero están as películas de animación, os videoxogos, os cómics, en fin, todo o que se pudera poñer en xogo, pois se facía. O segundo libro que me resulta interesante para abordar esta exposición é este de Hamlet en la holocubierta de Janet Murray, que é un libro do ano 97, esa primeira oleada de... Insisto en que nesta primeira oleada a pregunta é cal é a estética da realidade virtual, de que se trata. Janet Murray é bastante optimista, ela entón traballaba no MIT, é bastante optimista, ve na realidade virtual, que neste caso é máis ben holográfica, na realidade virtual ve o futuro do audiovisual, o futuro máis que do audiovisual, diría eu, do entretemento. Nin a literatura, nin o cinema van continuar, o que vai aparecer é un novo xogo que ten que ver coa realidade virtual. A primeira vez que aparece esa idea do holocuberta, que seguramente a Gus vos soa, é en Star Trek The Next Generation, no capítulo que se chama, creo que Encontro en Farpoint, hai unha demostración da potencialidade desta habitación na que entran os personaxes de Star Trek para pasar o seu tempo libre vivindo historias que se lles contan de forma holográfica. Cada un deles ten unha preferencia por historias determinadas. Por exemplo, ao Capitán Picard gustalle a novela negra, ou a Data gustalle o Sherlock Holmes. Podes atopar fotos nos que entran nesta holocuberta, que despois se vai desenvolver en toda a franquicia de Star Trek. En Star Trek Voyager
hai toda unha utilización da holocuberta de forma máis expresiva, non? Hai un capítulo que vos recomendo que se chama Persistencia da visión, onde a capitana Janeway, creo que se chamaba, entra na holocuberta para vivir como se fose un personaxe das novelas de Jane Austen ou de Charlotte Bronte. As historias de amor, ela se convierte nunha institutriz que coida os nenos dun noble, se crea unha historia de amor entre... O que pasa é que todo iso ten repercusións psicolóxicas importantes e acaba por ela vivir alucinacións que derivan do uso abusivo da holocuberta. Isto é interesante porque as repercusións, hai toda unha bibliografía extensísima da que eu non podo dar conta porque non entendo case nada, non? Que ten que ver coa neurobioloxía e con disciplinas que son moi alleas a min. No libro de Murray danse 3 características para esta nova estética da realidade virtual que son aínda moi utilizadas e que creo que son moi útiles. Ten que haber na realidade virtual inmersión, que é unha das, digamos, dos termos, despois vai aparecer nunha diapositiva, dos termos clave da reflexión estética actual. Mesmo no teatro, non? A idea de inmersión volveuse omnipresente. Non? Aí, antes quizáis era a idea de performance ou de performatividade, agora todo produto que queira ser moderno, contemporáneo, ten que ser un produto inmersivo. Aí vedes como describe ela dunha maneira quizáis máis naif, máis inxenua, pero moi interesante, a idea de liminalidade, non? Que creo que está moi presente, mesmo González Iñárritu xoga co primeiro acto como unha especie de porta, non? De porta que temos que traspasar para acceder a ese elemento central que é a presentación da realidade virtual. A actuación, por suposto, aí tendes en inmersión a idea de participación. Vivimos nesa cultura participativa e non sempre iso é positivo, non? Hai quen defende que a participación se a converter nun valor da economía neoliberal, é dicir, que agora todo ten que ser participativo e todo o que se nos quere vender pasa precisamente por o uso de estrategias participativas. Así que cuidado, a idea de máscara, avatar, en fin, cousas que ti explicaches moi ben, tamén o emocional na idea de inmersión. A idea de actuación, que hai que intervir no entorno no que ti te ves inmerso, e aí vedes... Iso conecta, se me permites, coa idea de presencia tamén de Slater. Volverei sobre iso tamén máis adiante. Esa idea de... Tamén xoga González Iñárritu con esa idea de actuación. Nos temos que, digamos, que habitar ese entorno no que penetramos a través desa primeira porta. E por último, a idea de transformación, quizáis está menos interesante de todas para Carne e Arena, porque o elemento narrativo en Carne e Arena está menos presente, ainda que hai, evidentemente, ti tamén o explicaches moi ben, un xogo mesmo coa elipse, con algúns procedementos narrativos, pero sí que hai esa noción de verosimilitude que me parece importantísima. O entorno virtual é un entorno que ten que reproducir a realidade tal e como a coñecemos a través do uso de medios informáticos. Bueno, aí vedes esa constitución do termo inmersión como termo clave do noso mundo, mesmo nos museos, como acabades de ver. Unha das cousas que se lle reprocha precisamente a González Iñárritu é esa especie de museificación do relato, a levar o audiovisual cara a un museo, afastalo das salas de cinema. Pero iso tamén é unha deriva inevitable e nada podemos dicir sobre iso. Bueno, aquí hai demasiado texto e non di máis que o mesmo, engadindo a idea de presenza que ti mencionabas antes. A idea de presenza é moi importante para conseguir esa inversión. Pode ser tamén telepresenza no sentido de que moitas veces estamos conectados, esa idea de conectividade, pero tamén esa presenza nos leva a lugares moi lonxe de onde nós estamos.
Nesa primeira oleada, vou ir un pouco rápido para non estenderme demasiado, tamén había unha preocupación que era explicar que tipos de linguaxes, que tipos de perspectivas se aplicaba estéticamente a eses produtos, non? E como era a experiencia de cada un dos usuarios, non? O termo usuario, participante, como era a experiencia de cada un dos. Este é un libro clásico sobre esta cuestión. Bueno, aí vedes unha clasificación posible, creo que é fácil de entender. Deixo aí tamén a pregunta, eu teño a miña idea, non? Pero creo que non é tan clara como poida parecer, non? Que tipo de usuario se practica en carne e arena, non? A clasificación máis clásica é a de primeira persoa, non? Terceira persoa, a que se pode engadir unha idea interesante que é a de impersonación. Impersonación é cando ti és un personaxe, non? Do relato, que é bastante habitual. Digamos que en realidade virtual, polo que eu poido coñecer, a estrategia máis habitual é a primeira persoa, iso é a que máis éxito ten. A terceira persoa é menos, porque aí carece de tanta interactividade, outro dos termos interacción, outro dos termos claves dos que xa falamos. A impersonación é tamén moi interesante. Traivos algúns exemplos, para non estar aquí eu falando todo o tempo, non? Que me resultan atractivos. Claro, non nos puiden vivir. Aquí tamén teño que dicir que son exemplos que coñezo de segunda man. Pero que creo que estive mirando bastante sobre eles. Dear Angélica, sabedes que esta canonización da realidade virtual é efectiva, non só porque cineastas da importancia de González Iñárritu están a facer estas cousas, senón porque hai mesmo un premio Emmy de produtos interactivos. Esta película estivo nominada a un premio Emmy, que non gañou, pero existe esa categoría. Non sei se podemos enlazar un poquinho para que vexades. Gústame este proxecto porque ten que ver coa linguaxe do debuxo, da pintura, do surrealismo, do dadaísmo, que tamén se vincula moito á realidade virtual. What you see in paintings is a window into someone's artistic interpretation of the world. In VR, you don't see that person's point of view through a window, you're inside of it. And we're unconstrained by reality. We can take you to places like inside a drawing with Dear Angelica. It was really important to me to create the feeling that these drawings were sort of arriving from nowhere. You feel a lot more. Bueno, aquí vedes que with Gina VR, Davis, that it will be a much more coñecida, intense que experience. fai o papel de Angélica. You live it, you feel the creation of it. We begin with the daughter writing a letter to her mom. Bueno, podedes miralo e investigalo pola vosa conta. Angelica. Dear The tiny Angélica bed, the tiny girl, and the tiny television. é moi interesante, é unha estrategia testemunha, dicir, ti estás dentro, pero non podes facer gran cousa, só ver o que os personaxes fan, non? E, evidentemente, tens un entorno de 360 graus, é moi interesante. A min, por que me interesa? Porque pon en xogo a idea de escritura. Dicir, aquí é unha nena que escribe cartas a unha nai que desapareceu. A nai era actriz, entón, ela mestura os seus propios recordos reais cos recordos que ela ten das películas da nai. Entón, me parece unha idea interesantísima. Como esta, e aquí digo que imos chegando ao literario, da que teño realmente menos información, pero está baseada nun feito real, que nos anos 80, houve un enxeñeiro que creou un robot que tiña a mente ou quería ter a mente os recordos e a forma de ver o mundo de Philip K. Dick, o escritor de ciencia ficción. Todos coñecedes, non vos vou ni siquiera nombrar novelas ou contos deste escritor.
Entón, isto é unha impersonación. Ti vas vivir como se foses o robot, como se foses Philip K. Dick. Non sei se podes conectar. Aquí o literario ten moita máis importancia, claro, porque se coñeces digamos, a personalidade conflictiva de Philip K. Dick, disfrutas moito máis. Phil, can I ask you a question? Do you dream? Bueno, isto dá escasa mostra, como te dicías tamén, dos teus exemplos do que pode ser a experiencia inmersiva da realidade virtual. Can you hear us? Pero I hear fixadevos you como, perfectly well, David. ademais, teñen estes dous exemplos unha cousa que Can you tell me your é name? My name is Philip, but everybody calls me Phil. Bueno, a mí interesoume esa coincidencia porque tamén cando o cinema nace, non, ten esa vinculación seguida co mundo dos soños, coa recuperación, non, da posibilidade de acceder ao interior das persoas, non? Bueno, este é o exemplo que máis me gusta, que máis interesante me parece, que ten que ver coa primeira novela da triloxía de Nova York de Paul Auster, con City of Glass. Como todos os que acabo de dicir, estas mostras de realidade virtual son moi curtas, duran 12 minutos, bueno, un pouco como esta tamén, non? Porque, bueno, é moi difícil crear, non son relatos, senón, desde o punto de vista económico, crear un produto destas características. Gústame este caso porque é moito máis transmedial, non? O sea, que a mesa recibía ese nome de esa referencia, ou tiña esa referencia a transmedialidade. Aquí é moito máis interesante. A primeira novela de Paul Auster adaptase ao teatro, faise unha adaptación teatral, e como acompañamento a esa adaptación teatral os asistentes ao teatro podían asistir a unha experiencia virtual, na que, bueno, se lembrades esa novela, bueno, hai todo un xogo metaficcional, que compara esa novela co Quixote, con ese tipo de experiencias, non? Nas que aparece Paul Auster como personaxe, pero vivimos a unha situación un pouco caótica en relación con un escritor de ficción negra que se ten que converter en detective. Aquí vamos vivir con ese escritor este tempo, esta experiencia de realidade virtual. Por certo, a compañía que fixo isto super potente foi a que fixo, por exemplo, a ceremonia de apertura dos Xogos Olímpicos de Londres. O punto de partida é moi bonito, hai unha chamada telefónica. Yeah, it was really good. It really added to the entire theatre experience. It was great. I thought it was really good. I did it once before, but the reason I've done it again was because I was a bit of a numpty. I didn't realise you could look all around the room, and I've just been doing that, and wow, it blew me away. It's brilliant. Yeah, really enjoyed it. I think that's what I'm looking for. It's like very abstract. Like it kind of captures the listener's attention straight away. It's very immersive, very exciting as well. Like the story was good, and I might go watch the theatre production now. Is it a theatre production? Yeah. Bueno, tenes tamén en internet algunha mostra en dúas dimensións de como podería ser esa experiencia, tamén de impersonación, porque ti vives como
como o detective protagonista da novela, non? Pero aquí hai unha transmedialidade no sentido de que temos tres medios, ao menos, non? Novela, teatro e unha experiencia en realidade virtual que intenta reproducir. Nesta segunda oleada, hai que dicir que moi asociada á discusión actual, a carne e arena, xa non é a linguaxe nin os tipos de estrategias que se empregan o tema fundamental, senón as consecuencias éticas da realidade virtual, sobre todo cando esa realidade virtual pretende ter un contido político, como neste caso. É dicir, a ver se consigo expresalo ben, isto ten, como decía Xosé, unha dimensión política evidente, non? Intenta denunciarse unha situación que é a da fronteira entre México e, en xeral, as dificultades de movimento dos inmigrantes que están buscando mellorar a súa vida, non? Entón, González Iñárritu ponnos nunha situación que pretende facernos vivir esa realidade, non? E empatizar con esa realidade. Ora, a pregunta é, dende un punto de vista ético, ese intento de empatizar é lexítimo, está ben, ou é simplemente un exercicio que queda lastrado pola súa propia dimensión estética? É dicir, canto nos dura o impacto do que ti falabas nada máis sair de carne e arena, non? Entón, sentimos ese impacto. Despois hai toda outra serie, bueno, isto está un pouco descolocado, non? Mitrí, que no ano 63 fala aínda do cinema como hipnose, non? Que é algo que se fala agora tamén moito. Aquí están as declaracións de Iñárritu dicíndonos que pretende que nós vivamos como inmigrantes. Realmente iso o que se consegue, vivimos como inmigrantes, saímos pensando nese tema ou simplemente despois dese impacto inicial esa empatía se desvanece. Hai, polo menos que eu coñeza, xa como, bueno, non sei, 5 ou 6 traballos, algúns moi inmediatos, son reseñas da presentación, por exemplo, en Washington da experiencia virtual, que son bastante, que discuten bastante esta cuestión, non? Por exemplo, na primeira parte, no primeiro acto que ti sinalabas, non? Parece que te queren converter, non? Nunha especie de inmigrante. É legítimo iso. Isto plantease tamén para outros temas, racismo, en fin, sexismo. Está ben que se nos pretenda facer iso. É representable a dor dun inmigrante, por exemplo? Esta é unha pregunta, non? O trauma dun inmigrante é representable? É representable a través de mecanismos de realidade virtual? Realmente nós, con esa empatía que sentimos no segundo acto, estamos sentindo o mesmo que un inmigrante? Dar protagonismo a un visitante, a unha experiencia de realidade virtual, isto dio literalmente un dos críticos, non? Que pagou, imaginade, $20, $30, non? Por entrar aí, iso é, digamos, lexítimo, dende un punto de vista ético, insisto que aquí o componente ético é o que se destaca, non? Esa é unha reseña positiva, non? É imposible non empatizar con estes compañeros de viaje, pero tamén hai, bueno, aquí tendes unha dimensión que creo que seguramente tiña moi presente González Iñárritu, non? A oposición entre, digamos, o acceso que ti sinalabas, non? A información que ten que ver cos inmigrantes e carne e arena. Isto é de un texto de Raesens, que, sin embargo, é absolutamente tamén negativo sobre carne e arena dende esta perspectiva. Como neste artigo, que se plantea, eu creo que as cuestións fundamentais desde o punto de vista ético. Que ocorre cando experimentamos el sufrimiento en tercera persona? Cambiamos al ver estas imágenes? Que realmente tería que ser o objetivo último, non? Porque senón estamos caendo no valeiro. Estamos creando algo que
que absolutamente extraordinario, non, desde o punto de vista estético, pero que non produce ninguna variación nos comportamentos, non? Porque realmente o problema sigue estando aí, que é o problema da fronteira. Es posible movilizar a los espectadores a través de la indignación que causen las imágenes de... Este é un problema que non só afecta a carne e arena, é un problema que afecta ao tema da dor e do trauma. Rebecca Adelman, que ten un artigo maravilloso, que asistiu a carne e arena, realmente disfrutou desta experiencia, o cal xa é un paradoxo, disfrutou moito desta experiencia. Responde con esta frase que quero deixar aí como final. Lo único que la realidad virtual puede producir consistentemente es la empatía virtual. Ahí ese corazón partido, ¿no?, de carne y arena entre nosotros y ellos. Hai un dos artigos, non lembro agora cal, di unha cousa terrible, moi injusta, penso tamén, ¿no? Di que a terceira parte na que se introduce o elemento documental é o resultado da mala conciencia de González Iñárritu. Por la segunda parte, ¿no?, por crear ese entorno. Entón, introduce as persoas reais e tamén lle dá moitísimos paus porque todos son moi bons. Unha especie de buenismo na terceira parte que aos hipercríticos molesta. Poño todo isto entre interrogantes porque non teño unha postura moi marcada. Eu por agora me vou conter. Sí. Pero como sabía que isto iba a provocar en Sosexa ese estalido de no, bueno, que o oído da psicoanálise para afeccionados é un oído complementario a este, evidentemente, e todo ese hipercriticismo snob e elitista, pois tamén, e non empaticemos con nada, nin con racismo, fagamos entertainment, e así xa non temos mala conciencia de nada, non? É dicir, o que quero dicir é que, claro, estos son críticos del Times, ou son críticos del tal, pero a veces o traballo de campo é máis esclarecedor. É dicir, eu creo que o efecto que crea isto en cada persoa, para empezar, depende de cada persoa. E o que comentábamos antes, é dicir, pero eu si coñezo... Ahora, tío, que estos críticos que din, vamos a movilizarnos todos porque hemos ido a ver carne y arena y sigue la inmigración. Sí, claro, nos vamos a movilizar todos, vamos a derrocar gobiernos y vamos a tal, y vamos a acabar con la migración. Claro, eso, ¿qué carallo de pregunta é esa? É dicir, non creo que Iñárritu, nin calquera artista que fai calquera película, calquera obra de teatro, ou escribe calquera libro, teña que ter ese objetivo, non, de nuevo orden, non, como a película mexicana, non? Pero sí creo que hai xente que sae, eu coñezo xente que sae totalmente impactada pola experiencia, porque lle dá, bueno, eso que Iñárritu en orixe pretende, é dicir, trascender un pouco a imaxe televisiva que xa temos tan deglutida. Bueno, canto dura ese impacto? Bueno, eso dependerá para empezar de cada persoa, non? E evidentemente, ti, eu, Julio, Laura, Pado, calquera dos que este aquí, evidentemente non percibe a experiencia do mesmo xeito que o mellor unha persoa do común que non este familiarizada cos medios. Que supoño que se o público medio que se dirixe Iñárritu, non o especialista en... Inda nós, e o temos comentado, eu non vivín a experiencia, creo que era Sergio que o comentaba nunha charla previa que tuvimos, non? Non vive esa experiencia do mesmo xeito a primeira vez que visitas a instalación que a segunda vez que visitas a instalación. Porque a túa propia estrategia como espectador, personaxe, cambia radicalmente. E é máis, e ele introducía unha cousa que é perturbadora, pero que non deixa de ser certa, xeracións á parte, que a primeira vez podes sair soqueado. A segunda vez a experiencia xa casi tende máis ao lúdico, entre comiñas. Porque xa a ir a segunda vez xa xogas, non? Xa xogas do que vou facer que non fixen a primeira vez, que non coñece a instalación, como me posiciono, onde me poño. Eu mesmo, a primeira vez que entrei na instalación, pois, vivina desde o punto de vista do inmigrante, pero a segunda vez vivina desde o punto de vista dos patrulleiros, porque cambiei totalmente o meu foco, non?
Entón, bueno, eu creo que o que se compre plantear vai máis pola vía de la fuente, é dicir, como a realidade virtual, aparte de servir para videoxogos inmersivos nos que vamos matando a toda criatura vivinte en 3D, ou para as movidas no metaverso, que isto é un tema que podíamos abrir aquí e comentar, pois pode tamén ter, igual que ten o cine, igual que ten a literatura, igual que ten outras artes, a performance, ¿no? Etcétera, outro tipo de, bueno, de servizo que era un discurso crítico, ¿no? Pasa que este discurso crítico, bueno, non o vives nunha a experiencia da pantalla bidimensional, sino que te insires nel. Pero, home, eu creo que este tipo de crítica hipercrítica, non? Que ti mesmo dis que hai unha que insusta, porque, claro, nos sitúa nunha postura, ás veces, eu creo que un pouco snob. ¿No? É dicir, porque isto é como sempre, bueno, entón ti que propós? O sea, como se fai unha peza deste tipo? Ou non se debe facer, entonces, a peza? E por que non se debe facer? Non sei. Julio, estou esperándote, Bueno, a ver, que nos coñecemos. Non, a ver, simplemente estamos a xogar un pouco abogado do diaño, non todos, pero, bueno, si é verdad que plantea, claro, interrogantes. Bueno, a ver, obviamente, en primeiro lugar, non creo que sexamos o público destinatario desta experiencia, non? Creo que é unha experiencia máis dirixida quizáis ao público norteamericano e mexicano. Nos, aínda sendo conscientes do universalismo do tema, bueno, claro que non... Aquí, ao mellor, sí que entendemos mellor. Un finlandés, quizáis sí. Bueno, isto lle queda máis lonxe. Non somos o destinatario primario desta experiencia virtual. Segundo, é unha experiencia virtual que se desenvolve en museos. Bueno, iso é importante, tens un público, non necesariamente. Un público medio, pero aquí está o paradoxo do brechtiano, non? É dicir, fago un teatro para transformar a quen xa está transformado. É dicir, quen de nós non pensa absolutamente, non ten esa boa conciencia de que a inmigración é un problema que hai que solucionar, non? Entón, ponse, estou tamén poñendo na boca de abogado, ponse unha maquinaria enorme en funcionamento, carísima, para convencer ao que xa está convencido un ratito.